O Nadal esténdese por todo Lugo. A praza de San Marcos sumouse o ambiente festivo coa apertura do tradicional mercado de Nadal que organiza a deputación para promover a artesanía. É un lugar perfecto para que os veciños e veciñas fagan as súas compras de Nadal e cos que demais de fomentar as compras de cercanía e dinamizar a economía destes profesionais poñemos en valor o sector da artesanía na nosa provincia. Son profesionais do ámbito da xoiería, marroquinería, cerámica, complementos de moda e decoración. Para festexalo, gozamos dun pequeno recital de Iria Estevez e Gonzo Piña. Este ano instaláronse 12 postos de artesanía. Neles podemos mercar agasallos de luxo a prezos moi asequibles unha cousa que pensamos é que a artesanía de Galicia non ten por que ser algo caro, non? Entonces, que enseñar para todo o mundo. Temos desde precios de 3 euros hasta 40 euros, que é o, o, o detalle máis caro. Prezos depende, teño desde, desde os 15 euros hasta, bueno, depende a que peza te vayas, claro. A oferta é moi variada. Cerámica, sobre todo o grés, que é o que normalmente traballamos, elevamos pues, casi 20 anos facendo cousiñas destas teño todo tipo de xoiería, toda feita a man, todas son pezas únicas, entón, bueno, cada unha, pois, pues, ten un cachiño eh, da miña alma, non? Porque, ao final, leva ese tempo dedicado exclusivamente a esa peza é realmente o, o espírito no? de todo o artesán. Traballamos o feltro e, a, e a lana, coa técnica amigurumi, a, a, ganchillo, e, pois complementos, tanto pendientes como broches, baseados na música tradicional, tamén bonecas, co traxe tradicional, e despois nos contos. O mercado de Nadal ofrecelles os artesáns da provincia un escaparate de primeira, no que expoñer as súas mercadorías. Fago calquer cousa que seña de cerámica. En un principio fago tanto xollería, como pezas de, de adorno para a para casa, de, de decoración, como baixelas. A Diputación sempre dinamiza o mercado con cousas para os nenos, entonces que pase moita xente por aquí, que lle guste, e que de paso merquen para, para os reis e eh, para a Noel. Alguns artesáns estreanse, pero a maioría volven coa esperanza de repetir o éxito de vendas xa repito, non podo dicir que seña veterana, pero, pero si, sí, este é a segunda edición que, que participo. Vale. Esperemos que vaya tamén como polo menos o ano pasado. O ano pasado está, está estivemos encantadas, foi nos moi ben. A xente, aparte, aquí en Lugo, tenemos moita aceptación, entón xa temos algún cliente e tal, entón repetimos este ano, porque todo nos vai. A verdade é que teño moita esperanza de que, de que tamén a xente se anime a agasallar o tema todo de artesanía, porque, bueno, ao final, é eh, eh, producto feito todo aquí, eh, pois pues son cartos que se moven aquí, e eh, esperemos que... Eu teño esa esperanza non de que a xente eh, se anime co tema da artesanía. Coas casetas recén abertas xa se achegaban os primeiros curiosos. Estamos dando unha volta, a ver se, se vemos algo, se topamos algo que nos guste, e eh, mercar. Acabo de chegar, pero que me chamou a atención son uns pulpos aí que hai de cerámica. O mercado de Nadal da Deputación estará aberto ata o 5 de Xaneiro abrirá todos os días a gas o de Nadal e a Ninovo. Tamén haberá actividades infantís gratuitas todas as tardes dende de mañá.